Musa Maher Odeh, embaixador de Palestina en España, desplazarase mañá ata o Concello de Rianxo. Esta visita institucional pretende ser un sinal de gratitude ante a moción aprobada en maio pola Corporación Rianxeira, en solidaridade co pobo palestino e condenando a represión exercida por Israel. De alguma maneira quere expresar a solidaridade de Palestina despois da moción que presentou o Concello, que lle trasladou a Embaixada de Palestina de Israel de apoio ao que é a causa palestina, a causa da paz, a causa da autodeterminación do povo palestino, o dereito a existir e vivir en unha situación fora da apartheid. A partir das 5 da tarde, a corporación brindaralle ao embaixador unha recepción oficial aberta á veciñanza para que poidan coñecer de primeira man como está a situación do pobo palestino. Aproveitaremos tamén para ensinarlle Rianxo ao señor embaixador e manter un encontro coa corporación, xa digo, sobre todo aberto para que tamén coñezan de primeira man da persoa do embaixador en Madrid cal é a situación que se está dando a día de hoxe despois de tantos anos de sufrimento do seu povo e que ainda continúa a día de hoxe cun muro, se falábamos no seu día do derrubamento do muro de Berlín e creíamos que non iba a haber máis muros, pois hai, efectivamente, aquí levantouse un muro que separa a dúas comunidades e dúas maneiras de vivir. Compre lembrar que a aprobación da declaración de apoio custoulle ao Concello de Rianxo unha denuncia por promover un boicot aos produtos israelís. Denuncia que continúa o seu procedemento nos xulgados.